Ola, moi boas, damos a benvida a este primeiro informar do mes de setembro no que lles falaremos do peche da campaña da sardiña. É un peche por unha apertura xa que a campaña de Noia iníciase este luns con boas expectativas. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Un intercambio de cota con Andalucía permitirá ao cerco galego pescar bocarte na zona 9A, unha boa nova tras o peche da campaña da sardiña. Aínda que a flota do cerco xa o agardaba, o peche da pescaría da sardiña chegou nun momento no que a especie estaba alcanzando un bo valor de mercado. O esgotamento do cupo asignado para o mes de agosto provocou que xa non se poda pescar sardiña en toda Galicia, co fin de preservar o recurso e avanzar cara á recuperación da biomasa. Pois o peche caeu-nos mal porque agora estábase vendendo bastante ben a sardiña, estábase vendendo a 1,50 €, hai días a 2 €, pero bueno, nós tamén isto xa o esperábamos, sabíamos que o plan este que se fixo da sardiña que era un plan moi restrictivo, moito, e bueno, contábanos dun día para outro que se rara. Esperemos que para o ano non peche como piden os biólogos, porque un pouco estáse recuperando. A sardiña non é que vai ao ritmo que nos gustaría, pero a xente tamén ten que vivir. Por exemplo, a nosa terra sin sardiñas no verán, pois non sería Galicia, entonces non ten moito sentido. Que vai a tardar un pouco máis anos en recuperar, claro que vai a tardar, pero é mellor que tarde 5 ou 6 anos en recuperar e que se vai vivindo algo que se peche, porque se se peche de que se vive. Mentres tanto, os cerqueiros galegos poderán pescar xurelo, cabalón e tamén bocareu grazas a un intercambio de cota con Andalucía. Agora pois pescaremos 4 xardas pintadas, que é o que é o famoso cabalón, é un pouco xurel, e agora fixamos un intercambio tamén aí con Andalucía, co Golfo de Cádiz, e vamos poder aquí coller unha pouca anchona novena, é o que temos. Estivemos aí a traballar con Madrid e conseguimos facer un intercambio, e teremos que ir vivindo así os 3 meses ou 4 que falta. De cara ao próximo ano, confían en que a Administración non decrete o peche total da pescaría. Entenden que debería permanecer aberta, aínda que con cotas similares ás deste ano, co fin de manter a actividade económica dos profesionais o tempo que se garante a recuperación progresiva do caladoiro. O próximo ano a cota, se chegamos a convencer aos políticos, que espero que sí, de que non se peche o caladero, a cota vai ser máis ou menos igual. Témolo claro que vai ser igual. Que problema temos que a pesquería? A pesquería tamén tarda un pouquinho en recuperarse a sardiña porque temos moita mortaldade xouba. E os científicos de momento non son capaces de decir por que temos. A muestra témola que nas rías sempre tiñan o xouba, todos os anos, sin embargo agora vese moi pouquinha xouba. Vese unha pouca na ría daquel, de Rianxo, que é a que coñen do aquel, unha pouca na de Vigo e un pouco na de Sada. Sin embargo aquí na ría de Muros non se ve xouba ninguna. Entón aí é que temos máis mortaldade por xouba, por mortaldade xouba, do que temos de pesca, de pescar os barcos. Esperemos que se recupera pouco a pouco. Recuperar vais a recuperar. Máis de 1.500 mariscadores de Noia volverán á actividade o próximo luns. A campaña arranca con boas expectativas, aínda que non tan optimistas como a anterior exercicio. A confraría noiesa abrirá a actividade marisqueira o próximo luns 10 de setembro. Así o acordou a Asamblea de Socios celebrada este pasado domingo, na que se analizaron tamén as normas que rexerán a presente campaña extractiva. Na xuntanza acordouse a hora do inicio do traballo, que estará fixada para as 9 da mañá, tanto para o marisqueo a pé como os da flote, e tamén os topes. Os da pé empezan con 20 kilos de berberecho,
5 kilos de japónica, 3 de babosa e 3 de fina. A ameixa da flota é igual que os da pé, o tope é 30 kilos por tripulante, o primeiro e o segundo, que é a novedade, o terceiro, 10 kilos. A ameixa o mismo, a ameixa pois collen igual son 5 de japónica, 3 de babosa e 3 de fina. Haberá que agardar o luns para ver como se presenta a campaña. Aínda que pensa que será inferior a do ano pasado, o patrón maior mostrouse optimista, esperando obter tamén uns bons resultados. A abundancia de berberecho de terceira, así como tamén de ameixa babosa e xapónica, pode traducirse nunha boa cotización en lonxa. Todo apunta a que non se darán os resultados acadados nas últimas 2 campañas, onde se rexistraron tanto récords de capturas como de facturación. Temos bastante berberecho de terceira, tamén cuarta, pouco de segunda, pouco de primeira, pero, bueno, hai casi todos os bancos para arriba hai berberecho de terceira, babosa e japónica, e, bueno, é importante que vala ben, o que hai moitísima cría, está infectado todos os bancos marisqueiros, que o cal cando hai cría hai futuros, e sempre cando nos respeten as riadas fuertes deste inverno, e hai moitísima cría, bueno, por todos os bancos, Misela, Freixo, por todos os sitios, e, bueno, eso estamos contentos por parte tamén por eso, e, bueno, estamos con ilusión, nos pensamos que se vale ben, vai ser unha campaña boa, pero non como ano pasado, que foi de récord. A apertura estará condicionada tamén aos resultados de toxina que realizará o propio Pósito e o Intecmar ao longo desta semana. Bueno, nós creemos que vai vir toxina, que sea en outubro e novembro, porque todos os anos está vindo e con este tempo vai vir, e por iso tamén as datas do 10 de setembro foron un pouquiño por iso tamén os compradores, tamén iremos unha mostra e dixeron avante, bueno, sempre tantean un pouquiño ao principio o rendimento, pero non está ovado, que é importante, que se desfacía na lata, non se desfai, e, bueno, pois nós queremos empezar o 10 porque, xa dixo, ojalá que non viña toxina, pero estes últimos anos está vindo e co tempo que fai, pois seguro que vai vir. Ojalá que non, ojalá que me gañe. Falamos agora co patrón maior da illa sobre o plan de xestión do libre marisqueo. A Asociación Rañeiros da Ría ten previsto poñer en marcha este plan específico a partir do mes de xaneiro. É un proxecto ambicioso que avanza pasiño a pasiño. A Asociación Rañeiros quere poñer en marcha a partir do vindeiro mes de xaneiro unha xestión propia nos bancos de libre marisqueo. O plan de gestión que queremos facer empezará en xaneiro a diciembre do 19. Temos xa solicitado plan para as diferentes zonas, que sería Cabido, o Boído, os Lombos e outras zonas de libre marisqueo. O colectivo está composto polas confrarías da Illa, Cambados, Vilanova, O Grove, Rianxo e A Pobra. Nestes intres, a asociación traballa na redacción dun plan específico para presentar perante a Consellería do Mar. Nese documento hai 3 puntos básicos: a rexeneración dos bancos marisqueiros, a xestión de aperturas e peches e tamén a vixilancia. Con isto gestionaríamos o libre marisqueo nós, non dependeríamos da administración, si para controles ou para moitas cousas do tema do furtivismo vamos a precisar deles colaboración total, pero desto pois nós valoraremos os bancos como están, intentar facer uns mellores controles, levar a cabo unha gestión propia que non se estaba facendo hasta o día de hoxe. Hai outros precedentes de outras cofradías que o están facendo e vemos que resulta. Segundo indica o patrón maior insular, Rañeiros é un proxecto de longo percorrido na que tanto mariñeiros como as confrarías terán que poñer da súa parte. Dende o colectivo reiteran o seu interese en que outros pósitos se unan ao proxecto. Reunímonos todas as cofradías, dixémoslle a todos e todo o mundo está informado do que pretendíamos facer as cofradías. Aí pareceme que son 5 cofradías ou 6 que non están de acordo como se fixo, non sei, eso decidirán eles. Isto non quere decir que mañán, unha vez estea isto xa adiante, pois que entren a formar parte da Asociación de Rañeiros. De feito, é o que queremos, que esteamos todos aí, que non esteamos uns por un lado e outros por outro, porque o fin común é para todos igual. Polo de agora, as confrarías de Carril, Vilaxoán, Ribeira e Aguiño amósanse contrarias á proposta de Rañeiros. Aseguran que eles son partidarios dunha distribución por zonas para que os mariscadores da ría poidan acudir ao banco que consideren. Outro pósito, o de Cabo de Cruz, está independente de tomar unha decisión.
Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Miguel Ángel Iglesias optará a reelección como patrón maior de Rianxo. Confía na boa xestión destes últimos anos para volver a ter o respaldo maioritario dos socios. Miguel Ángel Iglesias confirmou a súa intención de repetir como patrón maior de Rianxo. Presentarase ás eleccións previstas para o vindeiro 29 de setembro. A reelección non será tan doada, posto que xa se confirmou unha candidatura alternativa que ten por obxectivo coller as rendas do pósito. E nós estámoslo falando, da Xunta Xeral que estamos agora, e decidimos presentarnos. Hai outra candidatura tamén que se presenta para a cofradía. Pero nós pensamos que, así como tuvamos algúns errores estes 4 anos, pensamos que se poden corregir eses errores. E tamén estamos vendo que o que fixemos estes 4 anos foi positivo de cara ao mariñeiro, non tanto ao mellor como para a cofradía, pero sí para o mariñeiro, que os mariñeiros os últimos 4 anos o que é o salario por persona sí aumentou considerablemente con respecto a antes. E nada, vamos a probar suerte, pois que a xente decida o que vexa el que é o que quere, se quere proseguir con nós ou quere unha nova lista. En base a esta boa xestión, Iglesias confía en obter o respaldo maioritario dos socios para poder dar continuidade a numerosos proxectos, entre eles os acordos co Concello de Vilanova ou con Gealsa para a rexeneración de zonas improductivas. Os últimos 3 anos, en tema de regeneracións, fixemos bastante regeneración e os nosos proxectos de cada estes anos é volver a regenerar en condicións outras zonas que tiñamos pensadas. Por exemplo, ahora temos un acordo xa feito coa cofradía co Ayuntamiento de Vilanova, na cal que eles van regenerar unha playa e a nós van nos dar área gratis para regenerar as zonas das Figueiras, zonas de Gealsa. Tamén temos un acordo tamén xa feito agora con Gealsa, que está poñendo un emisario ahora de 600 metros para fora, e na cal falei con eles, vannos a botar un pouco de grava tamén pola zona debaixo do muro deles, todo por ali, para regenerar esa zona tamén un pouco. O Concello de Noia levará a cabo un ambicioso proxecto para coñecer o estado actual da súa rede de saneamento. Trátase dun proxecto europeo enmarcado no Plan Interreg. Este plan director permitirá realizar unha diagnose da rede xeral de saneamento e do sistema de depuración, co fin de localizar as principais eivas que presenta para a súa reparación. Ese plan director, ese diagnóstico das instalacións, supón un investimento de en torno aos 200.000 euros e vai a permitir facer un análise de cal é a situación dos colectores, dos distintos pozos, dos pozos de bombeo e do sistema de depuración de aguas residuais. Eso vai a permitir, por unha banda, analizar onde están determinados problemas, onde están determinadas carencias e que aspectos hai que mellorar desa rede de colectores. Vai a permitir tamén detectar onde hai problemas de filtracións en determinados pozos e determinados fallos nos bombeos e vai a tamén posibilitar un diagnóstico de cales son as medidas a desenvolver para optimizar o funcionamento da depuradora existente e incluso o análise da instalación dunha nova depuradora de maiores dimensións e tamén un análisis de cal podería ser a ubicación idónea para a instalación desa nova depuradora. O estudo desenvolverase entre 2019 e 2020 e proporcionará unha folla de ruta cos criterios a seguir para eliminar os puntos de vertido. O obxectivo final é mellorar a calidade das augas, algo imprescindible dada a importancia da actividade marisqueira no municipio. Mellorar tamén a calidade da agua, que ademais tendo en conta que Noia vive nunha parte moi importante da súa poboación vinculada ao sector do marisqueo e que ese sector do marisqueo facturou máis de 20 millóns de euros no exercicio 2018 e 2017, co cual entendemos que esa campaña foi extraordinaria. Esperamos que a vindeira sexa tamén de unhas características similares e todos os pasos que podamos dar desde a administración local orientados a corrixir e a mellorar a
rede de saneamento e de abastecemento, que tamén a incluye o propio plan director, pois van a permitir mellorar a calidade dos servicios aos veciños e, sobre todo, mellorar a calidade das aguas e ter unha incidencia positiva tamén neses bancos marisqueiros. O Concello traballa tamén na mellora da rede de abastecemento de auga para acabar coas roturas que provocan cortes no suministro, como os rexistrados os pasados días. Pois ata aquí o noso tempo dedicado ao mar por esta semana. Tan só nos queda despedirnos lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Mentres tanto, poden seguirnos a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Ata a vindeira semana. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.